O son das xugadas non soarán este sábado polas rúas chantadinas como é tradición. A localidade afronta en plena pandemia a edición do seu folión de carros máis atípico. Non haberá desfile de carros, pero un cartel na Praza de Galicia lembra que a tradición estes días manterase viva. Non é o ano de estar vivo, sino é de mantelo, como dice as letras que temos aquí atrás. Fixamos unha campaña promocional de manter o folión, que é a frase típica dun carroceiro no espírito que se distribúe por toda a vila, e é iso o que estamos fomentando. Rúas engaioladas, escaparates vestidos de tradición ou estas figuras das que colgan mensaxes con humor tan característico desta festa etnográfica enchen a vila lucense de espírito carroceiro. Os valores que transmite o folión, pois principalmente empezan nestes temas de participación na calle. A Asociación Amigos do Folión mantén durante todo o mes de agosto actividades simbólicas como esta, na que os máis pequenos dan cor a este mural na rúa Uxío Novoneira. Iso si, nesta ocasión, con grupos reducidos e seguindo as medidas sanitarias. O que buscamos con esta iniciativa é que os rapaces pequenos entendan o folión, se involucren. Na Casa da Cultura unha exposición amosa un percorrido desde o ano 98 polos cartéis de edicións anteriores. Tamén se poden ver maquetas de carros e carrozas gañadoras nos últimos anos. Este sábado 22, Día do Folión, o Concello inaugurará outra mostra que explicará con fotografías todo o proceso de elaboración dos carros sobre os que esa noite se escenifican oficios tradicionais e actividades agrícolas. Unha imaxe que esta vez non deixará o Día Grande das Patronais, algo que durante séculos non ocorría. Crese que desde a súa orixe na Idade Media esta manifestación popular só deixou de celebrarse durante a Guerra Civil. Creo que vai ser un folión interactivo, máis que real, o sea, vai ser unha cousa visual, pero creo que polo menos neste ano vamos manter vivo hasta o ano que ven. Por iso, desde o colectivo cultural, animan con responsabilidade a saír á rúa vestido de carroceiro. Invitamos a todo o mundo que veña a sacar fotos aquí diante do hashtag este que temos aquí, das vacas que temos na prazuela, que van ir rotando por toda a vila. Simplemente que o sábado 22 que se vistan e que paseen pola rúa como podan. Para que non decaia a alma desta festa de interese turístico galego.